Dende AVE sinalan que son dúas as medidas concretas que o seu xuízo, o Concello, pode poñer en marcha e desta forma axudar a mitigar os efectos adversos que están a padecer as empresas da localidade derivados da situación de inestabilidade nos mercados. A primeira delas sería a exención do pago da taxa municipal pola instalación de terrazas para o sector hostaleiro durante o ano 2023. Vemos que o sector hosteleiro volve a ser un dos máis afectados polo tema da subida da luz, xa que están moitas horas con mecanismos encendidos. Entón, creemos que unha forma de apaliar eso podría ser que quedaran exentos das taxas de terraza. Por outra banda, outra das medidas gardaría relación coa posta en marcha dunha campaña de fomento das compras, coa emisión de bonos para utilizar nos sectores do comercio na hostelería. Se puderan poñer xa en marcha os bono comercio. Eso quitou na Xunta fai uns anos e funcionaron moi ben e xa vemos que o Concello ten ganas de facelo. Entón creo que despois do verán e da volta ao cole creemos que é unha boa fecha para metelos antes da campaña de Nadal e así axudarlle a xente pues, con ese gasto. Dende AVE, din estar abertos a analizar e levar a cabo tamén outras accións de promoción empresarial que se poidan poñer en marcha dende o Concello, coa finalidade de mellorar así os sectores productivos locais.